para este último sorteo trasladar algún futuro médico, para que sexa el o que saque os 5. Agora xa máis relaxados, comezamos con Anxo a xogar. Xa sabe que ten preparadas 5 preguntas con 3 respostas posibles e é imprescindible que este con nós unha persoa que nos acompaña sempre nesta proba, o Almirante. Boas tardes. Hola, boas tardes. Temos a primeira pregunta para Anxo. Temos. Imos con ela. Que seguían o camiño, que seguen o camiño neste ano Xacobeo a Compostela polo camiño inglés. E hoxe celebramos nesta gala pois moitas referencias sobre esta vila e tamén sobre a ría e, por suposto, sobre a música dos anos 60. E que nos anos 60 foi unha década de moitísimos guateques, Liborio, eu non sei que farías ti se vivises nesa época. Un símbolo para esta cidade, e supoño que seguiría o sendo na mentalidade pois de moitos das persoas que viven aquí en Ferrol. Tamén pode ser con todos vostedes Elsa Baeza. Aí estaban recordando. Poñedes por aquí, se queredes. Muchas gracias, muchísimas gracias. Aí estaban recordándonos os seus grandes éxitos dos anos 60, Alma, Johnny e Dioni. Pero mil gracias por estar aquí, antes de nada, aquí en Ferrol e en Galicia, que estamos encantados sempre de vervos. Cantabas. Sí, un poquito. En algún momento pensaches ti que a música iba a ser tan decisiva? Ata sempre. Gracias, Ferrol, ata sempre. Un bico para todos. Moitísimas gracias.